Estamos agora mesmo ao leste das últimas casas de Nouche. E máis ou menos onde hai aquela pequena plantación de eucaliptos, un pouco máis alá, está o castro de Nouche. Esta encrucillada ao leste de Nouche é o lugar ideal para comezar a nosa visita ao castro. Imos ir por aí, onde está a que lle chaman Casa de Botana, esa casa branca que vedes aí diante. Como vedes, aquí en Nouche hai casas bastante interesantes. Esta era a antiga casa dos ferreiros de Nouche. Continuamos por aí adiante e pouco despois xa acaba o asfalto. Por certo, que aquí onde acaba o asfalto temos un impresionante exemplar de freixo, moi raros en Galicia. Xa estou no camiño cara ao castro, que debe estar máis ou menos cara alí. Ata o de agora viñamos baixando, pero parece que agora xa empeza o terreo a picar para arriba. Aquí vou deixar o camiño principal e voume meter por este da esquerda, que se ve un pouco escuro. A ver se non pasa nada raro. Vale, aquí isto é precioso. E como podedes ver, hai unha altura espectacular a ambos os dous lados do camiño. E creo que din ca abertura do castro. Mirade. Vamos a continuar. E despois duns metros estamos no interior do castro. Impresionante. Isto ten un gran tamaño e non hai árbores no interior que estropeen a vista. Volvín salir e isto é o lado oeste do castro. Aí está a entrada e agora vou a ir cara ao leste. Vale, isto máis ou menos debe ser a zona sur. E como podedes ver, está chea de arboredo, pero se pode apreciar que isto, o que agora é un camiño, debeu ser o foso, digo eu. Agora estou no lado leste do castro. E vou a sair un pouco ata fora para ver que vista hai. E ali ao norte vemos as últimas casas de Nouche e unha vista do leste de Beán. E aquí xa volve a estar o castro. E máis nada, agora vou iniciar o camiño de volta. Agora sí, definitivamente deixo o castro e volvo por onde vin. O camiño
que tomei ao principio. Aquí arriba dá máis o sol, está menos escuro. Nada, un último vistazo ao castro. E volvemos ver o freixo do que falei antes. E, ademais do freixo, tamén hai un interesante hórreo de cachotería e madeira, moi tradicional.